cielo de estrellas ya cubre a tarde. Silenciosa ría, acunando vai, poniendo yo ritmo en la lingua de lúa. Suben las mujeres coa plea mar, poniendo yo ritmo en la lingua de lúa. Suben las mujeres coa plea mar. E baixan coas redes, suben coas mareas, entre os caramuxos, ameixas e o sal. Caban as súas forzas na terra mollada, cabeliños de auga, mans de coral. Caban as súas forzas na terra mollada, cabeliños de auga, mans de coral. Manto de estrellas ya cobre a tarde, silenciosa ría acunando vai, poniendo yo ritmo na lingua da lúa. Suben as mulleres coa plea mar, poniendo yo ritmo lingua da lúa. Suben as mulleres coa plea mar. Eia, eia, tira-ra-ra-ia. Muchísimas gracias, Sheila Patricia, por estar con nosotros. Muy buen día. Buen día, un ¿cómo placer. Estás? Muy bien, muy contenta de estar aquí contigo. Bueno, nos tenemos muchas ganas de que llegues ya a Noite de Mañá para verte en ese ciclo Voces Cálidas para Noites de Inverno. Que esa iba gente que nos está a escoitar, que estarás en la fábrica de Oleiros. Se pasó por aquí también Leticia Rey. Parece que íbamos tener todas las voces. Ojalá señas, sí, todas las voces de ese ciclo maravilloso. Sheila, a ver, contanos de ti. Bueno, que contaros, para que non me coñeza, eu son cantante, son compositora, bueno, son unha artista galega que leva un tempo traballando duro nunha carreira na que cre fielmente, non? E eu creo moito no traballo artístico feito aquí en Galicia e creo moito en que hai que apoialo e hai que apostar por iso, non? Entón, creo que son unha muller que canta as cousas sinxelas, ao final. ¿No? Que bonito. Sí. Bueno, as mariscadoras neste caso, non? Que acabamos de escoitar e a moito máis. A que máis lle canta? A ver. Oi, canto lle moito amor, é inevitable. É inevitable. Penso que o primeiro, non? O principio, cando comezamos a escribir cancións, estás máis namorada do amor que esteas namorada mesmo, non? Entón, a mí xúrdeme un pouco de aí. Despois, eu creo que inevitablemente unha ten que cantar ao mundo que está ao seu arredor e polo mundo que está ao seu arredor. Entón, pois, este tema Mariscadoras, por exemplo, pois fala un pouco desa labor tan de mulleres, non? Que hai homes e mulleres que se dedican ao mar, pero que é unha labor fermosa, moi pouco valorada, con moitos problemas ás veces, non? Entón, e tantos aquí sabemos ben. Sí, entón, bueno, un pouco en homenaxe a estas mulleres, a miña avoa, que foi mariscadora,
e que podían traer un soldiño a casa, non? Naquela época. E hoxendía a esas mulleres que están loitando por dedicarse a unha labor como é o mar, que é tan, tan indispensable, non? E por ter uns dereitos e unha vida digna, dedicándose a algo de sempre aquí, non? A túa avoa Sefa, que marcou moito a túa vida, así como a moitas outras mulleres as que lle adicas o disco que presentarás mañá na Fábrica de Oleiros, Orixe. Sí, bueno, é unha, non hai a orixe máis fundamental, creo que ao final son as nosas nais, non, as nosas avoas. E un pouco así, moitas das cancións dunha maneira sutil está dedicado ás mulleres da miña vida e as que están na vida de todos e de todas nós, non, ao final. É como unha volta na raíz e eu a miña raíz está aí. Xa sabes que nos gusta moito poñer etiquetas, Link, que a túa música poderíamos dicir que foi electrónica. Bueno, iso están dicindo por aí. Xa sabes que as etiquetas poñen así, e unha di, bueno, pode ser, eu collo electrónica e collo música tradicional e fago as miñas filigranas, ao final. Poderíamos decir que sí, pero en moitas cousas, non? Unha, as artistas nunca queremos etiquetarnos e despois os medios, digamos, a comunicación sempre nos etiqueta. A mí pareceme ben, A mí pareceme non hai problema ningún. Non, ningún. Estábamos a falar antes de entrar a entrevista, nos grandes fitos nunha traxectoria artística hai momentos que marcan, e no teu caso foi a visita a Womex. Bueno, o Womex foi unha cousa interesante. Que ven pa Coruña o ano que ven. Ven pa Coruña o ano que ven. Bueno, o Womex o que tuvo de particular é que foi como un pouco unha proxección a nivel internacional, non? Por primeira vez na miña carreira, nun ámbito máis amplo, non? Porque eu, afortunadamente, pois internacionalmente levo anos saindo fora e tratando de que saiban quen somos os galegos e as galegas, non? Fora, pero sí que é certo que, bueno, están saindo moitas oportunidades, vamos a ir ao País Vasco agora dentro dunhas semaniñas, vamos a ir a Canarias, vamos a ir a... Hai unha posibilidade de ir aí a Corea, que é moi longe. Bueno, hai cousas aí que estamos a traballar e que eu creo que ven todo de aí, non? Dese traballo de Womex, que ao final tamén ven do traballo de unha, non? Que hai que ir, de logo, claro, hai claro. Que ir labrando un pouquinho a pouco e as oportunidades aparecen. Claro. Nos falas de viaxes, de longas viaxes, e penso que despois escoitaremos algo neste eido. Temos que falar tamén de que acabas de chegar da Arxentina, porque ali tamén están as túas raiceiras, en parte. Sí, bueno, meu pai, como a tantos, é fillo de emigrantes e eu, bueno, ao final é unha decisión, non? Conservar as raíces ou non. E para min é moi interesante porque é moi rica a Arxentina, a quinta provincia, non? Claro. E é moi bonita o vínculo que hai, non? É moi emocionante chegar alá e toparse cos galegos e as galegas que emigraron e que conservan ese... Valoran ainda máis que a nós, pode ser, a nosa cultura e a nosa terra, non? Teñen unha visión moi romantizada, obviamente, pero moi, creo que moi interesante, moi bonita para... Claro, é que está ben que algo que en principio xerou tanta dor, non? Pois afastarse dos seus, pero que agora creou uns lazos que son fermosos en realidade. Sí, ademais son indisolubles, non? É fácil chegar a Arxentina e en calquera esquina sacar unha pandeireta, poñerte a cantar e que alguén remate emocionado chorando. É fácil que pase iso, sí. Bueno, pois a ver que pasa mañá. Nos queremos meter ao menos beizos dos nosos ouvintes para que se acheguen correndo a comprar a súa entrada para as Voces Cálidas para Noites de Inverno do Concello de Oleiros. Lembramos na fábrica a partir das 8:30. Non temos máis o pero gustaríanos escoitarte de novo. Claro, claro que sí. Adiante, adiante. Espertar mergulla los meus pés nas túas sombras, transitar o teu bosque sen fin, explorar desta beira o prohibido, observar
o salvaxe que ainda fica en ti. Sinxelo a beleza, respirar o arrecendo que brota de ti, camiñar cara a ruas incertas co sorriso anunciando por vir. La, la, la. Tuas mans unha rosa e as tuas verbas fluirán repartindo cada pétalo, cada pétalo. Tua boca será como un río. Será más hermosa aurora. Cuando abejas longe de mí. Moitísimas grazas, Sheila Patricia, por esta viaxe. Forma parte de Orixe. Estará o disco no concerto mañá, non? Estará o disco no concerto. Ademais, só poden adquirir aí por agora. Veña, pois, todos a por el. Grazas.